O cerco, en meu entender, é unha das artes máis efectivas que hai. Porque nós vamos ao cardumen, e máis hoxe, que hoxe sabas, tes os equipos que tes, sabas directamente ao cardumen, sacas e sabes perfectamente o peixe moitas veces que vas a coller. Entón, é unha arte que ti seleccionas o cardumen cos equipos de pesca, non molestas o peixe, se non te interesa, acercas ao cardumen, tratas de cercalo, pois se chaman arte de cerco, é un cerco, non? E cando, unha vez que cercas o peixe, o aparello vense cerrando polo fondo, e unha vez que tes o peixe dentro, pois empezas a virar por un extremo, e cando chega o peixe ao cope, se te interesa, está vivo, se te interesa, sóltalo, ou se te interesa, mételo a bordo. O sea, se o peixe é válido, mételo a bordo. Moitas veces, iso ahora pasa moi habitualmente, non? Por exemplo, co tema da sardiña. A veces te miras un cardumen de sardiña, pensas que é un cardumen de sarda ou de outra especie, lárgalle, o que é buquerón, está cerrada a especie, e tens que soltala, non? Pero soltala viva. É un arte de ribeira, o sea, cercana, pescamos a 2, 3, 5, 6 millas de costa, a veces cando vas ao País Vasco traballas un pouco máis, a 20 millas ou así, pero aquí na nosa ría, nas rías gallegas, andas cerca da costa. Da vida un barco de cerco leva 10 mariñeiros, por medio leva 10, hainos de 15, de 16 e hainos de 5, 6 homes, pero a media de 6, ou sea, 10 mariñeiros. Date conta que un barco de cerco, por cada mariñeiro que ten a bordo, en terra crea 4 ou 5 puestos de traballo. É un barco que vai a vento 2 días, vai ao mar, traballa con fresco sempre, non? Vai ao mar, pola tarde salimos ás 5 da tarde, a veces a 1 da mañá xa estamos en terra a vender, cando che vai ben a noite, outras veces pois vimos ás 5 ou 6 da mañá, ou ás 7 da mañá, ou ás 8, depende, pero todos os días vimos a porto. E vimos a porto e descargamos, é un arte que por lo general pesca kilos, non? Un arte que sempre tenemos 4, 5, 6, 8 mil kilos de peixe, por lo regular. Entón, iso en terra necesita unha logística, dase vida a moitos puertos. Te sabes que aquí nos puertos, polo menos en Galicia, a Cerga, está dando moita vida. Che permite estar coa túa familia na casa, non? O sea, por exemplo, a miña vida é, eu chego ás 10 da mañá a casa, ou ás 9, ou ás 11, e ás 5 da mañá estou no puerto, pero dame tempo pois, a estar con o meu fillo, a estar coa miña muller, a charlar, a ir a casa a dormir, pois tamén me dá tempo pois, ir a tomar un café ao bar, non? A tarde, cando veño, dache unha vida que outras artes non se poden dar. Non é unha arte que tienes que marchar para ganarte a vida por 6 meses, non? Fora de aquí. Non, aquí estás todos os días na casa, por iso por iso é unha arte tan atractiva. Ten unhas condicións de traballo xa non é como antes, non? Ten o seu camarote, ten unha cocinita, ten un comedor para ver na televisión, non é como antes, un cuarto de baño, ten unhas comodidades que antes non se tiñan, non? Estes tipos de barco ahora mismo, en ese aspecto, varía moito, non? Antes eran moi precarios. Pois o barco, embarcamos a bordo, 20 mariñeiros, o barco vai po hielo. Vamos ao hielo, facemos hielo fresco, todos os días, e cando todo está listo, se hai que facer un gasoil, se fai, ou tal. Iso normalmente suele ser a 6 da tarde, non? Entre 5 e 6 da tarde. Salimos pola ría, vamos para o caladero, elegimos o caladero que eu, pola miña experiencia, pois busco o caladero que a mí me parece que ese día que vai a haber o peixe, nos dirigimos ali, entón empeza a búsqueda, non? A búsqueda cos equipos de pesca, cos sonares, e coas ondas, buscamos o cardume, buscamos o sitio, e unha vez que topamos a pesca, largamos. O arte de cerco é un arte que vas facendo un cerco, intentando cercar o cardumen, e despois se cerra para baixo, por a parte máis fonda, polo fondo,
cerrase cunha gareta que lle chaman. Unha vez que está todo o peixe encerrado e está o cerco feito, empezas a meter por un extremo, seguido, e chega un momento que chegamos ao cope. Cando chegamos ao cope, aí está a pesca, non? Se interesa a pesca, pois metémola a bordo. Entón, depois se utiliza uns salabardos, como uma especie de ganapáns grandes, non? Se mete o peixe a bordo, e se lle bota vivo, se encaixa vivo, e se lle bota ya losar no momento vivo, non? Ese peixe normalmente pode estar enqueixado aí pois 3, 4, 5 horas. Normalmente depois xa vamos para Puerto, non? Chega a Puerto o peixe, nos dirigimos a Puerto, chegábamos a Puerto, chamamos ao subastador, non? Que estea listo cos palés en terra e todo, chegamos a terra, botamos o peixe en palés, se pesa, e pois se pon a subasta. O sea, eso tudo na mesma jornada de pesca, non? Normalmente, aquí, normalmente, pois leva unha labor de 7 ou 8 horas. Oh, but keep breathing on the pounding waves. It might come and take it all.